Paseo antes, cando verdadeiramente podía utilizalo. Ahora non, ahora ten que ser cama, un sillón bol. Cada vez son un pouco atrevidas porque empezan con catro sillas e terminan con 40, porque alguén o permite. Ahora, me parece moi ben que todo progrese, pero hai que ter en conta que os peatóns, os usuarios, curiosamente tamén pagamos. As dúas cousas. A ver, depende do día tamén. A veces salgo de traballar e pois gústame dar unha volta pola Alameda ou tomar algo nunha terraciña ou un viniño, as dúas cousiñas. En Santiago precisamente, a ver, temos moito turista e a veces en verano están todas as terrazas cheas e eu penso que quitar terrazas non é boa idea. Pero bueno, se organiza todo dunha forma, creo que se pode ter todo. O que nos pone en duda, es que las dos cosas son muy importantes. El paseo, pero el terraceo, terraceo. Sí, cada cosa a su medida y en su tiempo. Nosotros paseo. Pero te Ahora, refieres a- el terraceo está muy bien también. Se Pero refiere a bueno, terraza tú te refieres a lo que estamos haciendo ahora No, ¿qué mismo prefieres o lo que normalmente? preferimos. Hombre, el paseo está muy bien, ¿no? Yo 50%, 50-50. O sea, el terraceo está muy bien también. O sea, ir de paseo y acabar en la terraza. Exactamente. Sí, eso es lo suyo. De paseo, É máis sano. é máis sano. Venimos de paseo. O paseo tamén, pero algo hai que facer antes de pasear. Senón non está ben no mundo se estamos todos paseando.